visto? A choupana. O rato. Xa vos adianto que a historia de hoxe non ten un final feliz. Acaba mal. Fatal. De feito, estamos falando dunha traxedia. Pero ata que chegou o desenlace, a peripecia estaba sendo simpática. Kevin! Que? Kevin, desperta! Escoita, escoita! Que é iso? Un rato, Kevin. Temos un rato na casa. É o meu peor pesadelo. Pois que gusto de escoitar o correr, verdad? Parece choiva sobre a Uralita. Veña, ala, a dormir. Eu non podo dormir, Kevin, non podo dormir con rato noxento enriba da miña cabeza. Tens que facer algo, Kevin. Veña, vai. Vai a onde? Onde vai ser, Kevin José? Onde vai ser? Cando me chama Kevin José, sei que non hai nada que facer. Tiven toda a noite subindo e baixando do fallado. Baixaba e o tipo empezaba a correr. Subía e paraba. Resultado, rato 1, Kevin José 0. Ai, muller, vaya susto levei. A ver, non podes chamarme ao traballo dicíndome que entrou un intruso na casa. Pero que é certo, Kevin. Estaba ali, mirándome con eses olliños inxectados en sangre, dispuesto a saltar sobre min e devorarme. A ver, onde se viu un rato que ande papando na xente, nin que fose un tigre de bengala. Mira, dame igual que sexa pequeno. Pequenos tamén son os viruses. E matan xente, Kevin. Pero a ver, co día bonito que vai hoxe, seguro que xa marchou a dar unha volta por aí. Que non, estou segura de que está aí. Tens que acabar con él, Kevin, tens que acabar con él. Vai, e compra todas as trampas que atopes, por favor. Eu vou me atrincherar aquí na cociña. E tens que acabar con él, Kevin. Vai, por favor. Vale, viña. O método de caza máis satisfactorio para os ratos é a escopeta de balíns. Cantas horas teño botado eu no vertedoiro disparándolles? E diredes vos, tempo perdido! Pero non, pagabas 7 tiros e marchabas dali sendo mellor persoa. Crecimiento personal tiñas. Pero non me vou a poñer a pegar tiros dentro da casa, Fuco. Home, claro, non é nada práctico. Podeslle dar ás cortinas, podeslle dar ao sofá, podeslle dar á porcelana china, podeslle dar ás cenefas... Podes estar calado ti tamén. A industria de aniquilación non para de ofertar armamento novo. Porque pensades que nesta casa, nesta santa casa, non hai un rato. Porque estou a última nos sistemas de defensa. Aseguro-vos que non sabía nada dese interese de Fuco pola loita armada contra os ratos. Pero o tipo é que é un auténtico experto. Desde a pistola láser ata o clásico cartón con pegamento, pasando por túnel de destrucción e morte, eu non me podo quedar cun método de exterminio en concreto porque todos teñen o seu encanto, entendedes? Morrer pegado a un anaco de cartón pareceme moi cruel. Porque eres un ignorante, Milucho. Eres un ignorante. Ti non ves co rato queda pejado, pero se fluvios do pegamento, súbenlle, el queda así, non sabes? Como un inglés en Mallorca, en Majaluz. Non sabe o que facer. Unha muerte dulce. Xa me gustaría a mí morrer pejado a un cartón. Cheirando deso. É peor esta, que é destrucción absoluta. Metes aquí a cabeza do rato, decapitación total. E a pistola, Fuco? A pistola nese sentido é a mellor de todas. Precisión 100%. Pistola láser. Ademais, botas a tarde, unha tarde estupenda e matas ratos. En ese aspecto ganallas a todas. Esa bolsa de aí? Tes que perdoar, É que enredei na de Fuco. Claro, puxámonos a falar do tema do exterminio e claro, xa non me dou tempo a pasar pola do Chino Yun. Pois tranquilo que vas ir agora, Kevin. Arreando! Agora, pero onde queres que vaya? Porque son as 2 da mañá, muller, que non... Onde vai ser, Kevin José? Onde vai ser? O fallado! Toda a noite facendo garda. Non peguei ollo. Eu non son de natural exterminador, pero se vos digo a verdade, o rato ese xa me estaba empezando a caer mal. Arriba, Gandul! Me podía, dona Remedios, que tal? Que pasei moi mala noite, Xa sei, xa. Na choupana enteira non se fala doutra cousa. De que pasei mala noite? Da túa cobardía. Un rato. Por favor, que vergonza. A ver, dona Remedios, é que non é nada fácil, Non, por suposto. O ser humano vai chegar a Marte e ti segues sendo incapaz de acabar cun becho diminuto. Asume o Kevin. Es un inútil. Se cadra teñen razón.
Se hai que exterminar, extermínase e punto final. Decapitación, veneno de varios tipos, pegamento... trampas, pois eu que sei. Tamén un clásico, gas, soplete, e depois xa para un caso extremo, pois seríamos esto, non? Que che parece? ¡Qué maravilla! Eu dixo a morte lenta e dolorosa. Cal é a morte máis dolorosa? Home, Pero vos estades mal da cabeza. Como ides torturar a un pobre animal inocente con toda esa merda? Pero que é o próximo? Montar unha praza de toros na rotonda? A ver, Robert, non fales de cosas que non sabes, Eu que sei, pois... Mira, a tauromaquia é unha cousa que existe dende pois... A tauromaquia é tortura, papá. E vos sodes unhos torturadores. Pero o único animalismo posible é o animalismo radical. O animalismo cúrase viaxando. Que vai ao normal, xa, e se saberá que gracias lles fan que os leopardos lles papen os fillos. Pois isto é igual. Ou el ou nós. Vale, pois unha dúcia destas no fallado, despois as escaleras cubertas con isto e agora a cociña. Sí, señor, aquí, caxolla da corona. A guillotina, sí, señor. A ver que faz agora, cerebrito? Sí, señor. ¡A carallo! Estás aí, Que pasa? Sí, mira que che teño preparado. É o que hai, ti és un rato e eu son un exterminador. Que? Tes fame? Tes fame, sí? Queres un poquitiño? Mira, hai aquí, pero vouche pasando este. Toma aí, que? A carallo, pero vai abrazo tes, que estás para xogar nas ligas maiores de béisbol. Toma outra. Pasei 3 horas probando diferentes tipos de lanzamento. Vaya crack que está feito o chiquitín. Lógicamente, retirei inmediatamente todas as trampas. Os fenómenos como este non poden ser exterminados. Ui, o único que quero ver cando apartes máis é o cadáver esmagado do bechos repugnantes. Sí, bueno, ti tranquila, veña, estás preparada? Estou... Abre os ollos, xa! Kevin, está aí! Mata, Kevin! Tranquila, mira, fíxate no que tengo ao lado, fíxate, ves que ten? Porque ten unhas pelotas. A iso me refería, mira, atenta. Chiquitín, estás listo? Veña, preparados, listos, xa! ¡Epa! Mira, moi rápido. O lanzamento de pelotas só foi a punta do Titanic. Levo 3 días de adestramento acuático. Natación sincronizada, amigos. Mirade para aí. Na, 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 ni, na, na. Que maneira de correr, que agilidade. Sempre me gustaron moitísimos ratiños destes. Pero que dis, Buco? Se tes aí atrás un arsenal que nin Dios para matalos. Pero mira que eres ignorante, Milucho. Para matar ratas grandes, de vertedoiro, como os do metro de Nova York, que as pequenas son así de grandes. Pero este rato, mira que riquiño é. Xa o deixábamos solto pola de foco adiante. E cando máis integrado estaba... É que xa vos dixe que ao principio que a historia non tiña un final feliz, Mándame un oliva, 1, 2 e 3. Aí vai, mira de por aquí. Isto é un fenómeno, mira de ahora. Rato, vai a cociña e traeme un palillo limpo. Vai usted. Ten cuidado cos callos, que están fervendo. Rato, non enredes. O meu ratiño era un nadador excelente. Pero ninguén está preparado para sobrevivir a un accidente tan terrible. É que é unha pota fervendo a tope, estiven 10 minutos remexendo, non a topo. Que fago? Xa non hai nada que facer, Buco, xa non hai nada que facer. Morreu, Buco. Pobriño. Morreu afogado na salsa picante. Pobre animal. Pobriño. Pero iso xa o sei, hombre, xa o sei. Digo que fago cos callos. Tirarei. Non atopamos o corpo, pero puxo unha lápida na leira. En recordo a Houdini. Bauticeino co nome póstumo de Houdini. Houdini coñecedes, non? O mago aquel da lenda do rei Arturo. Houdini, o mago.